Boa tarde, benvidos a este acto de entrega do Premio Otero Pedrallo 2020, a este Paraninfo, sen dúbida un lugar de referencia e acaído para o acto que imos a desenvolver a continuación. Comeza coa interpretación a cargo de Aurum Ensemble da peza Unha noite na eira do trigo, que nos lembra a Manuel Curros Enríquez. Moitas grazas e parabéns por esa interpretación. Grazas ao director do Instituto e ao seu equipo por permitir que hoxe desenvolvamos aquí este acto, un 30 de outubro de 2020, que se cumpren 100 anos da aparición en Ourense do primeiro número da revista Nós.
grazas aos membros do xurado, Otero Pedrallo, que están aquí presentes, o delegado territorial da Xunta de Galicia, a presidenta e presidentes das fundacións premiadas, un saúdo especial para Milagros, a filla de don Florentino López Cuevillas, e para un dos seus netos que está aquí connosco, tamén para Malala Núñez, a neta de Antón Losada Dieguez, e, en definitiva, a todos aqueles que nos están seguindo vía streaming por a retransmisión que se está facendo en directo deste acto, os nosos mellores desexos nun día como este, no que vamos a entregar o Premio Otero Pedrallo 2020. Prégolle ao escritor e presidente do PEN Clube de Galicia, Luís González Tosar, que suba para facer a laudatio dos premiados. Cando queira, Luís. Noites, señor presidente do Goberno Provincial de Ourense, señor delegado do Goberno Galego en Ourense, señores compañeiros, membros do xuri da edición deste ano do Premio Otero Pedrallo, galardoados, galardoadas, amigos e amigas. O protocolo deste acto marca que eu me encargue da laudatio e preguntaba alguén na porta se realmente facer unha laudatio ou laudacio, como se di tamén en latín, implica unha expresión distinta dentro do desenvolvemento dun acto. O laudador, dicía o presidente. Eu, en todo caso, estou inmensamente agradecido de que pensaran en min para esta celebración, que non é outra dunha data das máis salientables dentro do devir histórico e do propio ser de Galicia. Realmente agavanza, non sei se será acaído facela dos persoeiros que aquel 30 de outubro de 1920 levaron a inmensa alegría de ver nas súas maus o primeiro exemplar da revista Nós, un proxecto que eles xa tiñan moi presente desde tempo anterior. Digo que non sei se será a laudatio a caída para eles ou para as institucións que eu creo que con moita eficacia e con verdadeira responsabilidade o xurado quixo galardoar neste ano e nesta significada data. En todo caso, a decisión foi mayoritaria e creo que non só lembrar, senón actualizar a obra e o pensamento de Vicente Risco, de Antón Losada Dieguez, de Ramón Otero Pedrallo e de Castelao
a través das 4 institucións, das 4 fundacións que os representan 100 anos despois xa daquel 30 de outubro, facendo tamén unha mención de honra, como non, a Florentino López Cuevillas a través do Museo Arqueolóxico de Ourense, a institución continuadora do seu labor encomiable, por certo, no campo da arqueoloxía, e do poeta Ramón Cabanillas, que tamén integraba o Consello de Redacción da revista O Poeta da Raza, que hoxe podemos achegarnos á súa memoria na casa natal, impulsada e rexentada polo Concello de Cambados en Fefiñáns. Digo que a esta nómina, a este galardón, hai que engadir certos nomes. Hai que engadir a Arturo Noguerol, que figura como xerente da revista e cuxo domicilio na rúa Padre Feixó 12, onde tiña o seu despacho de abogado Noguerol Buján, foi o domicilio legal da revista, aínda que as xuntanzas, como sabemos, dos facedores eran na casa de don Vicente Risco, na rúa de Santo Domingo. E tampouco podemos esquecer a Xavier Prado Rodríguez Lameiro, Prado Lameiro, que figura como redactor xefe da revista e que exerceu como tal, ou a Xulio Gallego, que era o secretario de redacción. Todos iles ourensás, todos iles comprometidos cunha fe e cun ideal común, que era o ideario das Irmandades da Fala. Porque o 30 de outubro de 1920, ese suceso de aparecer unha publicación non foi, como vostedes se poden imaginar, unha casualidade. Non foi unha casualidade porque a historia sempre ten unha xénese, un desenvolvemento e ten despois unhas consecuencias. E a xénese foi daquela que todos estes homes de nós, que é como eu lles quero chamar, pertencían á xeración de 1916, xeración que tamén o meu mestre Ricardo Carballo Calero denomina xeración das Irmandades, ou sexa, eran nados na década de 1880 a 1890. Eles, unha parte diles, non todos, xa fixeran unha aventura literaria, estrictamente literaria, e aquí en Ourense, a través dunha revista, a revista neosófica La Centuria, na que participaron Vicente Risco, Arturo Noguerol, Florentino López Cuevillas, Otero Pedrallo, Primitivo Rodríguez Sanjurjo, Xavier Bóveda, o curmao, primo irmão pola nai, de Eduardo Blanco Amor, que era o poeta de moda naquela altura
era o poeta máis significado deses derradeiros anos da primeira década en Ourense, da primeira década do século XX. Eses 7 números de La Centuria, revista neosófica, que reunía a inconformistas, a inadaptados, a intelectuais elitistas que no eido da literatura movíanse entre o simbolismo e o modernismo, pois só tivo 7 números La Centuria. Pero desa experiencia, desa aventura, que realmente foi, que trascendeu os lindes da cidade de Ourense, os de Galicia, e que chegou a conformar e a representar a intelectualidade ourensá daquel tempo no panorama peninsular e mesmo europeo da época, porque estamos en pleno auxe dos manifestos, dos pronunciamentos, das revistas literarias que queren rachar definitivamente con todo o anterior, e en Ourense prodúcese ese movimento, tamén deriva no político. É o momento en que algúns deses personaxes deciden ingresar nas Irmandades da Fala. E non só ingresan nas Irmandades da Fala e fanse co control dese movimento en Ourense, senón que hai un tándem, dous homes que afrontan con valentía, con intelixencia, con afouteza, con patriotismo, a tarefa de renovar e de matizar o pensamento das Irmandades da Fala, que son Vicente Martínez Risco e Antón Losada Diéguez. Xa na segunda Asamblea das Irmandades, celebrada en Vigo un ano antes da aparición de nós, en 1919, maniféstanse contrarios ao movimento irmandiño, asambleario, maioritariamente representado nesa segunda asamblea pola Irmandade da Coruña. Quizáis houbera que dicir que os que tiñan máis claro o futuro foran estes dous ourensás, Risco e Losada Diéguez. Polo tanto, detrás diles foron o resto dos integrantes da redacción da revista Nós, posteriormente, e movilizarían as súas forzas políticas xa desde un punto de vista político na famosa Cuarta Asamblea que tivo lugar en Monforte de Lemos 2 anos despois da aparición de Nós. Aí é cando se constitúe, co apoio de elementos que non eran ourensás, como destacadísimos, como Castelao, como Ramón Villar Ponte,
como Xaime Quintanilla, a Irmandade Nacionalista Galega. Na práctica, un partido político que tiña claro que o nacionalismo era a vía de actuación política, tamén cultural, pero fundamentalmente de interpretación daquel momento no que eles definen e dotan a Galicia dunha estructura que é a Irmandade Nacionalista Galega. Esa Irmandade ten as súas confrontacións, evidentemente, co Grupo da Coruña, con outros grupos das Irmandades da Fala espallados por toda Galicia, mesmo co exterior, mesmo cos patriotas galegos que estaban nas colectividades fundamentalmente de Sudamérica naquel momento, en Buenos Aires e Montevideo, e hai os seus máis e os seus menos, como en todas as actividades e en todas as accións que se emprenden en nome dun ideal. Desde logo que nós, a revista e todo o que a revista representou debe ser explicada, débese entender neste contexto. Pero, en todo caso, a propia revista foi, naquel momento, produto do máis alto nivel de exixencia intelectual en Galicia, feito, elaborado, guiado e proxectado desde Ourense. Preocúpanse tamén os de nós de incorporar a xeración máis nova das Irmandades. A xeración, que volvo a citar a Carballo Calero, denomina de 1925, que xunto cos de nós, cun claro espírito, con ese espírito identitario, foron os que botaron a andar e consolidaron unha institución nidiamente galega no eido cultural que responde a unha necesidade que naquel momento non cubría, nin moito menos, a Universidade de Santiago de Compostela. O Seminario de Estudos Galegos. Investigación científica, xa que logo, de toda unha realidade e acción política. Acción política que, parellamente a actividade cultural, vai seguir funcionando e vai seguir evoluindo sucesivamente en Ourense e en toda Galicia. Temos así que a Irmandade Nacionalista de Risco e de Losada propicia un partido que é o Partido Nacionalista Republicán de Ourense, que leva a Ramón Otero Pedrallo como deputado ás Cortes Constituíntes de 1931. E trala acción deste Partido Nacionalista Republicán de Ourense, do que pouco se fala, e creo que debería ser tido máis en conta na historiografía, virán outros movementos. Virá a ORGA, Organización Republicana Galega Autónoma, na que conflúen nacionalistas galeguistas xunto con republicáns, e, finalmente, en 1931,
como todos sabemos, estes sectores todos do galeguismo confluen no Partido Galeguista, nunha formación concreta que determina a unidade naquela encrucillada política que é a Segunda República Española. Ven a Guerra Civil, ven a barbarie, ven a tila en Galicia, pero non morre o ideal. A recuperación faise na outra beira do Atlántico, no seo das colectividades de emigrantes, as que chegan tamén os exiliados. E aí debemos tamén facer mención da Irmandade Galeguista, que é o trasunto do Partido Galeguista en Bos Aires, encabezada desde 1940 por Daniel Alfonso Rodríguez Castelao, cando, por fin, despois de transitar por diversas latitudes, Cuba, os Estados Unidos, pode asentar definitivamente non en México, donde está a xerarquía política do republicanismo español e dos partidos de obediencia centralista, senón con grande acerto por parte de Castelao en Bos Aires, onde hai naquel momento centos e centos de miles de galegos que acollen a causa de Galicia e a causa da República. Terá un aliado que eu debo mencionar porque si algún mérito acado é ter sido catecumenizado por il, que é Rodolfo Prada Chamochín, o verdadeiro organizador, tanto na esfera política como na cultural, desa recuperación de nós. É unha recuperación de nós, indudablemente, incluso coa proxección que a propia marca nós ten ali. E, indudablemente, o Consello de Galiza, que é a culminación de todo ese proceso para que o Estatuto de Autonomía de 1936, fanado pola barbarie, poida tomar corpo parlamentar, non só tomar corpo parlamentar, senón equipararse aos gobernos autónomos, aos gobernos das outras dúas nacións do Estado, de Euskadi e de Cataluña, que xa tiveran actuación propia, que xa tiveran a súa propia actividade no momento da República. Os ourensáns en nós son definitivos, son realmente o cerne deste movimento e podemos aproximarnos a eles non coa fondura que se debería, porque o tempo limítanos, pero a nómina é de grande altura e de relevo inmenso. Vicente Risco, Otero Pedrallo, Florentino Cuevillas, Arturo Noguerol, Xaquín e Xurxo Lorenzo, Antón Losada Diéguez, Eugenio Montes, Álvaro e Augusto de las Casas, Xavier Prado Lameiro, Xosé Ramón Fernández Oxea, Benchosei, Manuel Fuentes Canal, Roberto Blanco Torres,
Francisco Luis Bernárdez, un porteño nacido en Buenos Aires, que tamén é desa xeración de 1925, os que naceron co século XX e que despois chegaría a ser unha destacadísima figura das letras argentinas da mesma altura e da mesma categoría de Jorge Luis Borges, Eduardo Blanco Amor, Farruco Lamas Barreiro, Dichi Fernández Mazas, Prieto Nespereira. Aquí está María Victoria Carballo Calero presente, que é autora dese magnífico estudo sobre a ilustración, sobre a arte na revista Nós, que acaba de reeditar con moi bo criterio. Moitas grazas, presidente, a Deputación de Ourense. O 30 de outubro de 1970, 50 anos despois daquel feliz alumeamento, a Real Academia Galega, presidida daquela por Sebastián Martínez Risco, que tamén é da xeración do 25 e que tamén foi colaborador da primeira etapa de Nós, decide elaborar un número do seu boletín no que todos os colaboradores vivos da primeira etapa, da primeira única da revista Nós, aporten as súas impresións e, aínda máis, que se elabore un índice da revista que ata aquela altura non fixera ninguén. Un índice xeral, un índice de autores e un índice por materias. Encoméndanllo a Xosé Ramón e Fernández Oxea, Benxosei, que coa súa paciencia e coa súa minuciosidade elabora este índice e no seu fervor patriótico elabora tamén unha listaxe dos que non estaban, non porque morreran por efecto da idade ou das enfermidades, senón porque foran bárbaramente asasinados pola represión e polos que combatían esa idea de Galicia que eles querían rescatar 50 anos despois. Esa lista na que debe figurar de primeiro Ángel Casal, o último editor en Compostela da revista Nós, e outros, mesmo Noguerol, Arturo Noguerol, que foi paseado en Serantes, preto do Ferrol, nese fatídico ano 1938, no fatídico ano 1938. Rescato dese interesantísimo boletín da Academia conmemorativo do 50 aniversario as palabras de Eduardo Blanco Amor, que el titula, a súa colaboración titula precisamente Ourense e a revista Nós. Di Eduardo Modesto Blanco Amor: características dun estilo intelectual ourensán que atravesan non só aquel fulgurante intre en que aparece a revista Nós, senón toda a literatura, toda a arte e toda a identidade propia de Galicia no decorrer do tempo. Chámalle el estilo ourensán, un estilo humano, literario e vivencial,
podemos falar, di Blanco Amor, sen temor a trabucarnos, dunha sorte de filtro ourensán. Un filtro na literatura, na cultura e en toda a creatividade galega. Ese ourensanismo condiciona e segue a condicionar, falaba Blanco Amor en 1970, eu incido en que aínda hoxe está presente e moi permanente, condiciona e decanta o volume e a presión do coetáneo, modifica os excesos, refina e enaltece, con humor, con fina ironía crítica, desbota o filtro ourensán, os tópicos e os contidos mostrencos. Quixera rematar coa testemuña propia, con dúas testemuñas que non son precisamente para fuxir de lugares comúns, nin de Vicente Risco, nin de Losada Diéguez, nin de Otero Pedrallo, nin de Castelao. É un interesantísimo traballo que eu, nos meus tempos de profesor, sempre puña á mesma altura de arredor de sí. É o interesantísimo traballo de Florentino López Cuevillas que aparece xa no primeiro número de Nós, titulado Dos nosos tempos. Di Cuevillas: enamentres que nós, entocados nas nosas torres de marfil, ben acochados no imatión dos gregos, no albornoz dos árabes ou nas túnicas de Oriente, vivíamos pensando no que xa pasou. Camiñaba á beira nosa unha procesión de blusas, chaquetas e uniformes, vestimentas modernas, que nós deixábamos pasar sen facer unha chiscalela nin botarlle unha ollada. Non embargantes, ao chegar á segunda década do século que corre, cando comenzaron a zoar no aire os primeiros avións e a bruaren na terra os motores dos automóveles, cando os cinematógrafos e as revistas deron en reproducir os rañaceos e en falaren da intensidade industrial dos Estados Unidos de América, cando se coñeceron os feitos cheos de interés romanceiro dos colonos de Texas ou dos mineiros de California, en loita cos homes e coa natureza pola fortuna ou polo éxito, algúns de nós votamos sobre aquil país mozo de vida forte e nova un ollar de plena simpatía. E foi entón cando nós, como os máis, tivemos a conciencia dun perigo que ameazaba non soamente as nosas ideas, os nosos ideais de liberdade pública, senón a nosa liberdade individual, pois un comunismo estatista ao xeito ruso que bote por terra as fortes torres dos donos da industria e dos donos da terra, non é de supor que faga moito aprecio das nosas probes torres de marfil naquel momento xa asentadas na realidade da propia terra. E dicías, e diante daquele espectáculo dunha Moscovia co traballo obrigatorio nas fábricas, coa ciencia oficial levada aos últimos extremos, cun teatro
e unha arte sociais, pousámolo imatión dos gregos, deixamos de lado o albornoz dos árabes e as túnicas do Oriente e vestimos a chaqueta de pana. Demos en ollar afincadamente arredor de nós. E així estamos, e així estou. Moitas gracias. Moitas grazas, Luís. Parabéns. Continuamos coa lectura do acordo da concesión do premio e prégolle ao membro do xurado, a Felipe Ferreiro, que se achegue para dar lectura ao fallo. Grazas. Boa tarde. A quen lle correspondería ler a acta neste momento do acto sería o señor secretario da Deputación, pero por circunstancias non pode estar aquí hoxe. Eu dixen outro día, durante o debate do xurado, que para min foi unha honra, era unha honra, e agora digo que foi unha honra formar parte do xurado para a concesión do premio Otero Pedrallo. Foino, estou seguro, que para todos os membros do xurado. E agora, para min é o dobremente, pois, como dicía, ante a ausencia do secretario da Deputación, o señor presidente da institución pensou que ninguén mellor que unha persoa, un membro do xurado, para facer a lectura da acta. Tocoume a min, supoño que pola cercanía, pola tranquilidade e seguridade de poder asistir ao acto, porque sabemos as circunstancias nas que estamos e, de feito, pois, hai algúns membros que non están aquí hoxe. E aproveito pois, para dar as grazas, por suposto, de que contaran comigo. E como eu non son secretario, pois voume permitir unha pequena licencia, que se fose secretario seguramente non faría. Eu como membro do xurado e como profesor que fun de Lingua e Literatura Galega, pois teño que dicir que é unha pena a Deputación, neste caso de Ourense, e a Xunta, Consellería de Cultura, programaron uns actos moi extensos, variados, ricos. E algúns deles, pois, asistimos, pero a través dos medios. Un deles, como ben dicía Luís, é o caso de María Victoria, coa presentación outro día, con esa reedición, señor presidente, que acaban de facer. Pero outras, por conte mesmo, aparecía outra publicación máis. E, polo tanto, decir que o sentimos, que non se poida visibilizar e, especialmente, que non poidamos disfrutar de todos esos actos e actividades que estaban programadas. E incluso atrévome a deixar aí e suxerir que, cando as circunstancias o permitan, incluso ainda que se xa máis alá do ano 20, pois algunha delas poidamos disfrutala. Esperemos que así poida ser. E xa dito eso, pois imos ao que me corresponde, que é a lectura da acta. Agradecer a Luís esa laudacio, que a mí me gusta dicir máis laudacio, que acaba de facer, que evidentemente, se tivese tempo, como dicía, pois isto daría non para unha laudacio, sino para moitas cousas máis. Así que, grazas, Luís. E aproveito, como tampouco dicía antes, o non ser secretario, pois teño certas licencias, señor presidente, pois para saudar, en primeiro lugar, pois, como non pode ser menos, o presidente da Deputación, neste caso, ademais, organizador do acto do centenario da revista, o
señor delegado da Xunta, que representa a Xunta e a Consellería, xa ven que o presidente do xurado tampouco está presente, e, por suposto, os presidentes e presidenta, señora alcaldesa, das 4 fundacións, os membros do xurado e a todos os invitados, e os músicos, por suposto. Imos entón coa lectura da acta, simplificada. Vou intentar facer un resumo do máis destacado para non cansalos e que o acto sexa o máis breve posible. Acta da reunión do xurado previsto nas bases reguladoras da convocatoria do Premio Otero Pedrallo 2020. Con data 21 de outubro do ano 2020, sendo as 13 horas, reúne o xurado previsto nas bases reguladoras da convocatoria do Premio Otero Pedrallo. E faise a través do sistema de videoconferencia. E o secretario pasa a dar conta dos membros do xurado presentes. Presidente Anxo Lorenzo Suárez, secretario xeral da Consellería de Cultura, Educación e Universidades, en representación do presidente da Xunta de Galicia. Vicepresidente José Manuel Baltar Blanco, presidenta da Deputación de Ourense e organizadora do acto. E vogais pola Deputación da Coruña, que son 4 deputacións que forman parte do premio, Xosé Xurxo Couto Rodríguez, deputado de Cultura, Francisco Cadaval Allaso, persoa de recoñecida autoridade científica e literaria. Pola Deputación de Lugo, Tareixa Antía Ferreiro Tallón, vicepresidenta da Deputación e responsable da área de Cultura, Patrimonio Artístico e Normalización Lingüística. Pola Deputación de Ourense, Ana Patricia Torres Madureira, presidenta da Comisión de Cultura, Deportes e Mocidade da Deputación. Luís González Tosar, persoa de recoñecida autoridade científica e literaria. Pola Deputación de Pontevedra, María Victoria Alonso Méndez, deputada delegada de Cultura. Antonio Santos Guerra, xefe de Servizo de Cultura. Pola Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística en representación do conselleiro. Felipe Ferreiro Feijó, filólogo, profesor de Lingua e Literatura Galega e impulsor do equipo de normalización lingüística da Deputación de Ourense, como persoa de recoñecida autoridade científica e literaria. Pola Universidade de Santiago de Compostela, María do Mar Lorenzo Moledo, vicerreitora de Igualdade, Cultura e Servizos. Pola Universidade de Vigo, María Esther de Blas Varela, vicerreitora do Campus de Ourense. Pola Real Academia Galega, Andrés Torres Queiruga, académico numerario. Polo Instituto Padre Sarmiento de Estudos Galegos, Pablo Otero Piñeiro Masel. Pola Fundación Otero Pedrallo, Juan Luis Saco Cid. O señor secretario dá conta das propostas rexistradas para o premio Otero Pedrallo. E as propostas rexistradas nese momento eran dúas. Primeira proposta, Xosé Lois González Vázquez, humorista gráfico, creador do Carrabouxo e proposto pola Agrupación Cultural Auriense. Segunda proposta, Xosé Xerardo Pereiro Pérez, profesor e doutor universitario, proposta por el mesmo, con entrada no rexistro e dinos o número. Durante o debate, unha vez constituído o xurado, apareceron outras presentacións, que saben que durante o xurado unha vez constituído, calquera membro do xurado pode facer unha proposta argumentando e justificando. Hai unha terceira proposta que a presenta o presidente da Deputación de Ourense. Esta terceira proposta di Fundación Vicente Risco, Fundación Ramón Otero Pedrallo, Fundación Antón Losada Dieguez e Fundación Castelao. Esta proposta inclúe unha mención de honra ao Museo Arqueolóxico de Ourense,
Florentino López Cuevillas, entre paréntesis, e ao Concello de Cambados, entre paréntesis, Ramón Cabañillas. Realízase unha cuarta proposta por parte dun membro do xurado que, posteriormente, despois de varios debates, retirou. Esta proposta era a favor de Isaac Alonso Estraviz. Chegado xa o momento das votacións, despois das liberacións correspondentes, as propostas quedan, polo tanto, da seguinte maneira. Proposta primeira, Xosé Luis González Vázquez, humorista gráfico, creador do Carragoixo. Segunda proposta, Xosé Xerardo Pereiro Pérez, profesor e doutor universitario. Terceira proposta, Fundación Vicente Risco, Fundación Ramón Otero Pedrallo, Fundación Antón Losada Dieguez, Fundación Castelao, Fundación de Honra, Museo Arqueolóxico de Ourense e ao Concello de Cambados. Comprobado o resultado da votación, o presidente do xurado procede a proclamar a proposta presentada pola Presidencia da Deputación Provincial de Ourense, consistente en outorgarlles o Premio Otero Pedrallo na súa edición de 2020 ás fundacións Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo, Antón Losada Dieguez e Fundación Castelao, con mención de honra ao Museo Arqueolóxico de Ourense e ao Concello de Cambados. Por lo tanto, son os gañadores do premio. E non habendo máis asuntos que tratar, dáse por rematada a reunión telemática, sendo as 14 horas e 30 minutos, do que, como secretario dou fe, e, estando presente, está acta co visto e prace do presidente do xurado. Isto é todo. Noraboa ás 4 fundacións. Moitas grazas, secretario accidental. Vamos coa entrega dos premios e vamos a comezar pola Fundación Castelao. Pregolle o delegado territorial da Xunta que me acompañe. Recollo o premio e interven a continuación o presidente da Fundación, don Carlos Mella. Señoras e señores, moitas gracias por virdes a estar aquí. Eu, como presidente da Fundación Castelao, fago simplemente o xesto físico de recoller un premio que penso que vai para Alfonso Castelao. Pensade vos, e vou ser moi breve, pero pensade vos que un home nado no século XIX, presenta hoxe unha teoría política no século XXI que aínda non foi millorado. Se leedes con calma a súa proposta política para España, hoxe veredes que é moi superior a todo o que se nos dixo hasta ahora. Foi tan superior que hasta os enemigos de Castelao, para disimular o seu éxito político, chegaron a alabalo como caricaturista, como dibuixante, como escritor e como pintor, que foi medalla de ouro, e efectivamente todo eso era Castelao e moito máis. Pero Castelao o que foi un pensador político de primeira categoría. E hoxe o seu pensamento, se non tuvera a desgracia de telo escrito en galego, sería estudiado en todas as universidades. Non é baladí o que di Castelao. Non é pequena cousa a historia, a claridade, a conformidade entre un pensamento e unha realidade
co que mira Castelao a Galicia. Veu a Galicia, mirou Galicia, non lle gustou o que veu. Veu un pobo desnortado moitas veces, non veu unha luz que irradiase grande, veu moitas veces un pobo vencido, pero non se queixou. Non se deitou na queixa, non fixo da queixa a súa filosofía, simplemente púxose a traballar para sacar ese pobo adiante. E deu coa chave, estableceunos unha teoría propia que podemos hoxe estudiar, refrescar e o gallá puderamos practicar. E Castelao sigue sendo hoxe a figura máxima que deu Galicia. E non quero dicir máis de Castelao porque sería inútil. O que sí quero dicir que neste ano triste, afortunadamente, a Diputación de Ourense e o seu presidente, todo o esforzo que fixo a Fundación Castelao, que foi moito, unhas veces acertamos e outras non, pero neste home, no presidente da Diputación, atopamos sempre non a palabra fácil, sino o feito rápido, a axuda, a comprensión. E moitas das actividades que fixa a actividade Castelao están asentadas na cidade de Ourense. E agora, precisamente neste ano de triste e desgraciado, para a Fundación, por suposto, e para todos, que supuxo esta pandemia que arrasou casi todas as actividades planteadas para este ano, a única actividade alegre, a único momento lúcido, o único momento agradable atopámolo outra vez máis en Ourense. Por lo tanto, como presidente da Fundación, pois eu quixera agradecervos a vosa presencia, agradecerlle ao presidente esa súa galanura coa figura de Castelao e coa Fundación Castelao e desexarnos a todos que o porvir sexa un pouquiño máis claro e máis bonito que o presente. Nada máis, moitas gracias a todos. Premio Otero Pedrallo 2020 tamén para a Fundación Losada Dieguez. Recollen o premio Patricia Torres, presidenta da Fundación, e Malala Núñez, neta de Losada Dieguez, que intervirá a continuación. Boas tardes, parabéns para todos os presidentes das fundacións premiadas. Grazas, señor presidente da Diputación. Bueno, eu vou falar un pouco do meu avó desde o punto de vista familiar. Sobre todo basándome un pouco nas cousas que a miña avoa, a súa dona, pois nos foi contando desde nenos e que nos allegou un pouco a figura del. Bueno, meu avó naceu un 22 de decembro de 1884 na casa materna de Moldes, fillo de Carmen Dieguez Arias e Miguel Losada Losada. Falar do avó e falar de Moldes, pois é a mesma cousa, porque esta casa de Moldes foi para el o centro, a referencia da súa vida. Nesa casa, pois, naceron as súas ideas, as ideas que, entre outras, pois, se fixeron realidade no ano 1920,
como estamos aquí ahora celebrando, pois esta historia, vamos. O espírito do avó está patente en cada rincón da casa, os seus libros, as súas cartas, a súa roupa, todo nos fala del, nos fala dos seus gustos, da súa vida, vamos. Bueno, pois a vida do meu avó non foi para nada unha vida sencilla, porque el desde moi pequeno xa supo o que foi o dor, o perder a súa nai, a seu irmanciño, perdón. Despois tamén tivo unha etapa de moita soedade e dor no internado de Camposancos, que os xesuítas tiñan ali un colexio, en Camposancos na Garda. Tiña 10 anos cando o seu pai casa de novo e cando el precisamente o internan nese colexio hasta os 15 anos, que foi cando el marcha a Deusto tras, varias etapas da súa vida, con altibaixos, con fracasos e tamén con felicidade por algunhas partes. En 1914 instálase en Ourense e o ano seguinte casa con Albina Espinosa Cervela, que é a nosa tía avoa, na casa de Domallo, en Montealegre, a casa que tiñan os pais da Albina Espinosa. Despois, ao ano, nace o seu fillo Antonio, para nós o tío Antucho. Ao pouco tempo morre tamén a súa dona. El sumérxese nun mundo do dor, de desesperación, tamén enfermo, e refúxase na casa familiar, na familia da súa dona, que os acollen pois con moitísimo agarimo, encárganse do pequeno Antón, do Antucho, sobre todo Mercedes, que é a miña avoa, irmán de Albina, e que se encarga do neno, pois en corpo e alma, e xurde así o amor entre a miña avoa e o meu avó, a carón de todos estes acontecimentos. Despois, cásanse, teñen 6 fillos máis, a parte de Antonio, o Antucho, que é un fillo máis para eles, porque foi cuidado por eles e foi o fillo de sempre. Bueno, pois, despois desto, pois ve unha etapa de felicidade para el, a carón da súa muller, dos seus fillos, e destes tempos, algúns recordos que me contaba a miña avoa, era que xuntábanse na cociña de Moldes, nas noites de verán, o avó tocaba o violín, a avoa cantaba para a delicia dos nenos mentras estaban ceando. Tamén os recordos que teñen de Domallo, da casa de Domallo, que iban a pasar ali algúns días de verán, bañábase a miña nai na barriga do meu avó, sempre contaba, ou a tía Mercedes, que a avó pois tiráballe de na nariz e dicíalle que iba a ser monxiña cando fora maior. Bueno, todos estes recordos forman parte un pouco da vida daquela, pois era feliz, formaban unha familia, o que se di feliz. E podo dicir que a miña avoa definía o avó como un home bo, amoroso, o carimoso, tamén moi activo, moi apasionado, amigo dos seus amigos, aos que chamaba irmáns. Como ela decía que ela tiña a sensación de que o avó tiña medo de ser feliz, porque cada vez que era feliz
viña unha puñalada para el. Bueno, a vida así. Entón, nada, morre, a miña avoa saca os fillos adiante como pode, nada máis, esta foi a vida, os recordos que temos. Eu quero dicir que para min o meu avó é como un árbore frondoso, fermoso, cheo de froitos, que a vida se esgou moi pronto, e que os froitos que caíron non morreron. Os froitos caeron na terra, xerminándoa e dando lugar a outros novos árbores. E outros froitos tamén se conservan, están máis vivos que nunca, e por eso estamos hoxe aquí, por esos froitos. Grazas. Moitas grazas. Premio Otero Pedrallo 2020 a Fundación Otero Pedrallo. Recolle o premio Juan Luis Saco, presidente da Fundación, que intervén a continuación. Señor Presidente da Diputación, señor Delegado da Xunta, señor Presidentes das outras fundacións galardoadas hoxe, membros do xurado, e, como decía don Ramón, miñas donas e meus señores. Permitídeme que, antes de comenzar, faga algo persoal que me suxire o estar outra vez aquí neste salón, o Paraninfo do Instituto Otero, que era o Instituto de Ourense cando eu empecé a miña carreira docente, porque era o único instituto que había na provincia, onde no ano 1947 eu fixen o meu examen de ingreso ante unha mesa como esta presidencial que hoxe temos, onde estudiei o meu bacharelato, onde oín na clase as palabras de don Ramón Otero Pedrallo, porque diume clase durante 2 cursos antes de irse a Santiago a cátedra, e, ademais, onde despois estuve vindo todos os días durante máis de 40 anos. Voume ceñir, entón, ao protocolo. E o protocolo di que eu interveña, e vou intervir brevemente, e só para decir 2 cousas. En primeiro lugar, como eu son unha persoa que se considera ben nacida, teño que ser agradecido. E, polo tanto, teño que dar as gracias a Xunta de Galicia e as deputacións que organizan o premio e o convocan, as institucións que colaboran e interveñen na súa concesión, e ao xurado que tivo o acerto de relacionar o premio que leva o nome do noso patriarca coa xeración da que el formaba parte, e que fixo posible que hoxe as xeracións seguintes, nós, teñamos claro un discurso que nos explica
as razóns do noso ser como galego. E a nosa fundación, das que estamos adicadas a coidar, fomentar o estudio e a figura de algún dos membros de nós, é a única que debe a súa constitución xa no ano 1977 a vontade testamentaria de quen lle dá nome, síntese dobremente orgullosa por recibir o recoñecemento e, ademais, por suceder nese recoñecemento ao propio don Ramón, porque eu non podo esquecer que o premio que hoxe estamos a festexar é o herdeiro daquil que instituíra o desaparecido Instituto de Estudios Orensanos Padre Feijóo da Diputación de Ourense, que para reparar unha injusticia unha injusticia flagrante que se cometía con don Ramón, iniciou a súa andaina de publicacións en 1972, precisamente co libro de don Ramón, El Padre Feijóo, su vida, doctrina e influencias, que dormía inédito naqueles tempos nos arquivos, porque, curiosamente, a pesar de ser a obra gañadora no concurso sobre o Padre Feijóo do ano 1964, convocado polo Instituto de Estudios Políticos, non acadara os honores da publicación por parte daquela institución que preferiu editar o segundo premio, que si saiu do prelo en 1965 e, ademais, formando parte das publicacións da propia institución convocante do Instituto de Estudios Políticos. Pois ben, aquela iniciativa do Instituto de Estudios Orensanos que me atrevo aproveito agora para pedir que, se é posible, a súa resurrección, que se mantuvo ao longo dos anos mentras tivo vida o Instituto. Cos novos tempos foi retomada pola Xunta e as 4 diputacións e hoxe é a espléndida e prestixiosa realidade que temos aquí. E, en segundo lugar, expresar públicamente, en nombre propio, e facéndome intérprete do sentir de todos os que formamos o colectivo da Fundación, pequeno número, pero grande en vontade e valía, do compromiso solemne de seguir como xa levamos facendo dende hai máis de 40 anos. Seguir fomentando, sostendo e difundindo o interés pola obra non só do noso patriarca, senón tamén daqueles da súa xeración que son para nós un espello en donde nos mirar, guardando a súa memoria e custodiando o seu legado tanto intelectual como material, porque en eso tamén a Fundación Otero Pedrallo é singular, xa que ten a obriga de manter a Casa Museo de Cimadevila e de Trasalba testigo de tantas conversas, de tantos proxectos de traballos, de tantas discusións postas en común de resultados das pescudas daqueles homes que souberon ver a súa terra, a súa xente e a súa fala con outros ollos. Ese lugar que é un lugar simbólico de Galicia, da xeración nós e do século XX, como a Casa da Matanza é o lugar simbólico de Galicia, do século XIX, de Rosalía e do Rexurdimento. Así o estamos facendo, e así confío que seguiremos. Do mesmo xeito que o andacio de gripe española serviu para dar azos a aqueles homes da xeración que hoxe estamos a conmemorar, para centrar a actividade deles na súa terra,
esta pandemia que nos axexa hoxe, nos permita pronto retomar as actividades que temos adiadas e suspendidas e mergullarnos con máis forza e interés, aínda se é posible, para desenvolver os ancellos e o camiño que eles nos sinalaron. Esperamos non vos defraudar. Moitas grazas. Premio Otero Pedrallo 2020 para a Fundación Vicente Risco. Recolle o premio Luís Martínez Risco, presidente da Fundación, que intervén de seguida. Boa noite a todos, señor presidente, señor representante do Goberno de Galicia, estimados presidentes e representantes das fundacións privadas existentes. Agradecer, como non, o premio, e agradecelo non somente no nome da Fundación Vicente Risco, sino o que para nós, como fundación, o que máis estimamos deste premio que sexa un premio colectivo. Unha das características que tivo a xeración Nós é que foi quen de antepor o colectivo aos intereses persoais. Persoas non soamente o Losada, Castelao, Risco, Otero, Cuevillas, sino toda a xente que colaborou e que estivo arredor da xeración Nós e que logo se encontraron moitos deles, sobre todo os máis novos, no Seminario de Estudos Galegos, pois superon ver Galiza como un esforzo colectivo. E eu penso que esta visión de Galiza como esforzo colectivo é algo que debemos de recoller deles. Pois bastante dano fai a tópica do galego individualista, que é incapaz de facer nada polos demais. Sempre me molestou cando se minusvalorou o minifundio, se dicías que basta xa de minifundios culturais. Cando en Galiza había minifundios e o minifundismo non foi destruído polo capitalismo salvaxe na década dos 60, había as axudas. Sí, éramos minifundistas, pero eu vou a tua vendimia, tives a miña. Eu vou a tua matanza, tives a miña matanza. Eu axudo a apañar patacas, ti axudas a apañar patacas. E este sentido colectivo, de colectividade, non tanto de público, sino de colectivo, de ente colectivo, é algo que temos que valorizar na xeración Nós, e creo que na época actual, donde o neoliberalismo e determinados conceptos de economía, de pensar solo no rédito inmediato, pois a xeración Nós é un bo refresco para facernos lembrar de que cando hai minifundio, o minifundio non é mau en sí. Se hai axudas, se todos colaboramos, non hai minifundios, hai un país. Outro aspecto que creo eu que debemos de recoller nesta época da xeración Nós é a tolerancia. O que caracterizou os homes da xeración Nós, e non hai nada máis que ver e que ler e que interpretar. Decía Ortega y Gasset que estudiar era interpretar o que se lé. Pois se interpretamos o que dice o prólogo da revista Nós, a revista Nós é un canto á tolerancia. Na revista Nós podía colaborar calquera persona. O único que se lle pedía era respeto e amor a Galiza. E nunha época onde estamos a vivir e a sufrir como cidadanía
os andazos da intolerancia e da non comprensión polo demais, esa xenerosidade que tiveron os homes da xeneración nós de ser tolerantes, pois creo que é algo que máis que nunca debemos de recoller. Como o espírito universal, Galiza célula de universalidade, e a mí ás veces cando se destaca moito a frase de Vicente Risco de ser diferente, ser existente, que eso está moi ben, pero hai unha frase de Vicente Risco que ao mellor non está tan recollida e que para min é a clave do que é unha maneira determinada de entender o nacionalismo. Galiza ten o deber de contribuir á civilización universal. Eso quere dicir que recoñecemos a nosa cultura e a nosa cultura a elevamos a categoría de civilización. Todos podemos ser membros da mesma cultura, pero non todos temos o mesmo grado de civilización. E o que querían a xente da xeración nos é que os galegos fóramos xente civilizada. E ser civilizado engarza co demais, co espírito universal, co respeto polas culturas alleas, sin presuizos pola nosa propia, tolerancia. Hubo determinado político español que dixo que o nacionalismo se curaba viaxando. Ao mellor o decía por lo nacionalismo español, pero o que si é certo é que o nacionalismo galego viaxou fora, e foi un nacionalismo que xa naquela época onde había unhos nacionalismos excesivamente intolerantes, o nacionalismo galego sempre foi un nacionalismo tolerante. Un nacionalismo que o único que pedía era respeto a Galiza como nación e como nación que quere ser respetada, respetar as outras nacións. De aí que na revista Nós aparezan continuamente referencias a outras realidades culturais. Deso que se chaman hoxe en día culturas minorizadas. Culturas eslavas, culturas célticas, culturas francesas, alemanas, checas, etcétera, etcétera. Por lo tanto, eu penso que premiar a xeneración nós neste ano 2020 pois é, en certa maneira, recoñecer ese esforzo e, nese sentido, pois quero agradecer de maneira especial ao promotor da iniciativa de que se premiara a xeneración nós, que non reparara nun dos homes da xeneración nós, sino que reparara na xeneración nós como colectivo. E dende aquí insto a todas as institucións, con independencia dos grupos aos que pertenzan, así, que sean pasatistas, ultraístas, etcétera, etcétera, como se decía nas primeiras verbas da xeneración nós, que nos deixemos acompañar cada un dende a nosa idiosincrasia, cada un sendo nós, para poder sermos nós. Se nós non nos respetamos a nós como nós, dificilmente vamos poder respetar ao outro como nós tamén. E entonces, pois, eu estou triste polo que está pasando, porque non tanto pola pandemia. Eu pensei na primeira oleada que íbamos a salir millores. Agora sou un pouquinho así pesimista, pero espero que da segunda oleada aprendamos que unha comunidade é un esforzo colectivo, no cultural, no económico, no humano, no social, que é o que intentou facer a xeneración nós. Si é certo que a Galicia actual sería imposible de existir se non chega a existir a xeneración nós, pensamos que unha xeneración que non tiña prácticamente ningún peso político, prácticamente ninguna representación política no Parlamento do Estado español naquela época, foi quen de construir un discurso que pervive aínda hoxe, incluso recollido e aceptado por forzas políticas que non son nacionalistas galegas, pois quere dicir que algo bo fixeron. Algo bo fixeron para que se xa recollido e se xa aceptado e se xa admitido
pois por moita xente de moita disparidade ideolóxica, de moita disparidade política. E eu creo que isto é algo que aínda non se lle recoñeceu moito a xeneración nos. Ese legado de tolerancia, de amor á terra e de ser capaz de camiñar xunto non co contrario, sino co diferente que tamén é existente. Grazas. Moitas grazas. Ahora corresponde a Auro un ensemble interpretar outro tema musical, neste caso a canción Lela, a música desa canción que forma parte da única obra que escribiu Castelao, da obra de teatro. Os vellos non deben namorarse, cando queiran. Interven agora o delegado da Xunta de Galicia en Ourense, Gabriel Alén. Presidente da Deputación de Ourense, disculpen, Presidente da Deputación de Ourense, don Manuel Baltar, Laudator Luís Tosar, membros do xurado, autoridades, representantes da cultura, medios de comunicación, señoras e señores. Honrado e privilexiado, así é como me sinto hoxe neste primeiro acto público representando o Goberno galego como delegado territorial. Un home de aldea como a min sabe que o máis importante das árbores non son as polas nin as follas. A trascendencia do seu valor reside nas raíces que aleitan o froito e o atan á terra. E coas raíces fondas na terra, quero que saibades do sentimento parello de humildade e de orgullo pola tarefa institucional que debo desenvolver con prudencia, sensatez,
suizo e pola responsabilidade de quen estou a personificar nesta ceremonia tan importante e senlleira dentro do panorama literario de Galicia. As raíces das letras e das palabras, as raíces da cultura dun pobo que abraza un idioma seu con dignidade e enteireza, as raíces dun pensamento chamado Galicia. Quen de xeito desinteresado, entregado e calado tapou, regou e abonou estas raíces? Entre outros, as fundacións que defenden o legado de Risco de Otero Pedrallo, Losada Dieguez e Castelao, hoxe premiados co Otero Pedrallo 2020. Estamos a recoñecer, nunca a pagar, a débega histórica que a sociedade galega adquiriu con estes grandes intelectuais hai hoxe 100 anos coa publicación da revista Nós, impresa nas instalacións da región en Ourense. Vaya para os representantes destas fundacións premiadas os nosos parabéns e a nosa gratitude. Así, sen barullo e acomodaos nas raíces que beben das augas máis limpas, tras pasar polas máquinas da impresión do diario La Región, unha mañá de outono toma vida a revista Nós. Dirixida por Vicente Risco, figuraban como redactores da revista Antón Losada Dieguez, Ramón Otero Pedrallo, Florentino López Cuevillas, Alfonso Rodríguez Castelao e Ramón Cabanillas, entre outros. Dende entón, a cultura galega principia unha renovación, case que revolución, que afecta aos xéneros, a temática, ao enfoque e as formas de entender o valor do coñecemento e do saber propio ligado a un país que, gozoso da súa identidade, amosa interese polo que está a suceder na súa contorna. Estes intelectuais caerán na conta da importancia da cultura propia, posto que esta é a que distingue uns individuos dos outros, e chegarán á conclusión de que só se pode ser universal partindo do propio. Así todos eles aceptarán o galeguismo como doutrina ideolóxica. Esta combinación do nacionalismo e universalismo, do respeto pola tradición e apertura á innovación, do esteticismo e o compromiso ideolóxico vai a dar como resultado unha amplísima produción nas máis variados xéneros, a narrativa, relato breve, teatro, ensaio ou deseño, caracterizada sobre todo polo rigor formal e a originalidade. Para a ledicia de todos e para enseño de moitos, xa o hoxe nós. Así rezaban as primeiras palabras da primeira frase, do primeiro parágrafo, do primeiro artigo da primeira páxina da revista Nós. O seu título era Primeiras verbas. Entendo a verba primeira non como adxetivo, senón como sustantivo sinónimo de raíz. O principio, o xerme, a causa e a orixe, sobre o que xirará todo e despois virá. Por iso sempre entendín, así mo fixeron entender desde neno, que se non respetamos o legado e as ensinanzas dos nosos devanceiros, non podemos ter futuro nin porvir. Igualmente o entendeu don Ramón Otero Pedrallo, que se vestiu de árbore o irmanciño para a súa travesía cara a eternidade e que hoxe, agochado no sardín da solaina de Trasalba, amosará en silencio a súa correspondencia a todos nós por este recoñecemento. Honrado e privilexiado, así como me sentimos en este primeiro acto público representando o Goberno de Galicia. As autoridades, os membros do xurado, os membros e representantes da cultura e da empresa, os medios de comunicación e as mulleres e homes que hoxe compartiron connosco este emotivo acto, moitas gracias. Os premiados, parabéns e gratitude. Saúde e terra, as derradeiras verbas do primeiro artigo da revista Nós. Moitas gracias. Moitas gracias. Correspóndeme intervir a min a continuación. Presidenta e presidentes das fundacións premiadas, familiares de don Florentino López Cuevillas e de don Antón Losada Dieguez, membros do xurado, laudador, alabador, secretario accidental Felipe Ferreiro, meu profesor de lingua galega, esa lingua que é o noso maior tesouro, o di o artigo 5º do noso estatuto, a lingua propia de Galicia é o galego. Meñas donas e meus señores, para o Goberno Provincial de Ourense, que me honro en presidir,
Este acto de entrega dun galardón instaurado en 1977, un ano despois do falecemento de don Ramón Otero Pedrallo, por iniciativa das 4 deputacións de Galicia, o que posteriormente, coa chegada da nosa autonomía, se incorporaría a Xunta, adquire unha significación especial. Tal día como hoxe, hai 100 anos, en esta cidade aparecía, para a ledicia de todos e para ensino de moitos, Nós, o boletín mensual da cultura galega, órgao da Sociedade Galega de Publicacións. Se a esta conmemoración importantísima de seu, pois, como se ten dito, a revista foi o comezo dun período esencial de autoafirmación nos principios que constitúen a nosa identidade diferenciada, marcando un antes e un despois na cultura, na política e no verdadeiro ser de Galicia, e engadimos a emoción de celebrala neste Paraninfo, no instituto no que estudaron 3 dos grandes ourensáns daquela xeración, Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo e Florentino López Cuevillas, e no que tamén foron profesores Antón Losada Diéguez e o propio Otero Pedrallo, non é exageración ningunha afirmar que estamos facendo historia. Moi agradecido, pois, ao director e ao claustro de profesores deste centro de ensino por brindarnos a posibilidade de xuntarnos hoxe aquí, sobre todo nestas especiais circunstancias derivadas da pandemia. A administración que represento, como se ten dito, moito máis que a unha provincia, asumiu xa de vello a obriga de promover e velar pola cultura. Facer dela o motor de dinamización e desenvolvemento dun territorio ben definido, configurado por xentes traballadoras e creativas ao longo de máis de 2 milenios. Eso é Ourense, a ourensanía, como a definiu Luís González Tosar no seu manifesto de 11 de novembro de 2011, que constitúe unha peculiaridade, o noso sentimento de pertenza á terra nai, parte sustancial desta nación cultural a que chamamos Galicia, estendida por todo o mundo. Os ourensáns e as ourensás experimentamos ese sentimento ali onde nos atopemos, dentro ou fora, e manifestámolo sempre con orgullo, transformando cada quen na medida das súas posibilidades en accións que teñen contribuído ás diversas esferas da actividade humana, moi especialmente no eido cultural. Sabía o ben don Ramón Otero Pedrallo, que aportou á investigación, ao pensamento, á literatura e tamén á política esa súa dose de ourensanismo que consiste en interpretar o mundo a partir da realidade máis próxima, da máis íntima e vital. Será, pois, Otero Pedrallo quen lembre nun seu artigo dos anos 60 en La Región o obxectivo e o ambiente daquel grupo de intelectuais que se propuxeron elevar a fala galega a unha categoría da que era merecente, tratar na bella lingua dos devanceiros os grandes temas do noso tempo. Escribiu el, e así o fixemos, dende Ourense. Vicente Risco, na súa pequena mesa camilla, sempre acugulada de libros e de escritos, no medio do fume do tabaco, entre a discusión acesa e o riso alberto e cordial, arrodeado de amigos, intervindo para suxerir novas ideas, tratando de poñelas axiña en práctica, exixíndonos a cada quen o correspondente traballo, reclamando a colaboración prometida. Corresponde a Vicente Risco definir aquel imparable movimento, deste xeito. Éramos nunha verba antigregarios, porque dentro nosa, no máis fondo do noso ser, latexaba a alma de Galiza. Sabíamos que canto máis individualistas, canto máis finiseculares e románticos, canto máis modernos e soñadores, daríamos chegado ao cerne, a suprema identidade do noso povo. Nós comezou sendo unha carpeta de maxistrais debuxos de Castelao, pasou a ser cabeceira da revista. Denominou toda unha xeración, impregnou a investigación, as artes, as letras, as ideas, o pensamento político e foi tamén o noso vínculo con Europa e co mundo. Constituíu unha verdadeira marca de Galicia, da de dentro e da de fora, porque tra a barbarie da guerra incivil e da brutal represión, coa consecuencia da longa noite do exilio, Nós non morreu, trasladouse a outra beira do Atlántico e ali seguiu agromando. O pulo, o espírito e os postulados de Nós, unha terra, un pobo e unha fala, perviviron ata a transición democrática e foron os alicerces que urdiron o noso autogoberno. Hoxe seguen a ser válidos e vixentes. Todas as forzas políticas galegas deben telos moi presentes, non só como legado, tamén como camiño.
Esa, e non outra, foi a motivación da proposta da Deputación de Ourense. Honrar a quen honra. Contribuir a unha maior difusión das obras e do fecundo labor patriótico de Vicente Risco, de Antón Losada Diéguez, de Ramón Otero Pedrallo e de Alfonso Rodríguez Castelao a través das súas respectivas fundacións que, con encomiable traballo, nos achegan, sobre todo a mocidade actual, a vida e os libros duns homes irrepetibles. Tampouco quixemos esquecer, como xa se manifestou, a memoria do pai da nosa arqueoloxía, don Florentino López Cuevillas, e a palabra do poeta da raza, Ramón Cabanillas. Remato expresando o meu convencemento e espero que dentro de 100 anos, no ano 2120, o Premio Otero Pedrallo tamén, e vela aí vai unha proposta, se lle conceda de novo a esta xeración e esas 4 fundacións que seguro seguirán plenamente activas, expresando, dicía, o meu convencemento de que o rico poliformismo de Galicia segue a estar aí. Podémolo albiscar nunha afortunada metáfora de Xosé Luís Méndez Ferrín, outro dos grandes ourensáns, Premio Otero Pedrallo en 2012, no fondo dos espellos. De nós e de vós depende. Como eles dixeron hai 100 anos, o tempo e o mundo non lo demandan. Saúde e terra. Moitas gracias. Moitas grazas. Remata entón este acto coa interpretación de novo a cargo de Aurum Ensemble, a quen felicito polo seu traballo e pola súa aportación a este acto co tema Negras Sombras, recordando así a Rosalía de Castro. Cando queira.
si lle prego aos presidentes e presidenta da Fundación que fagamos a foto de grupo dos premiados. Moitas grazas a todos e boa tarde.